Deixo-vos agora ca coordinadora da Oficina de Igualdade de Xénero, que nos vai a explicar quizás un poquinho máis en detalle en que marcamos este tipo de tareas. Que vivimos nunha sociedade heteropatriarcal con fortes asimetrías entre homes e mulleres. Este programa que xurdiu dentro do Plan de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes da nosa universidade, coa acción específica de fomentar o cambio social e cultural cara á corresponsabilidade. Hoy no tenemos por qué estar comiendo pasta a la comida, pasta a la cena, entre 4 y 5 al día, es muy importante.